Pois xa está. Bueno, empezamos por lo de siempre, por las bajas. Sí, en principio non quedamos un entrenamiento mañá, pero en principio están todos ok. Unha situación novedosa, non? A primeira vez que será a temporada. Sí, porque a primeira que se iba a dar era hai 2 semanas e ao final Alesares foi baixa por un malestar de garganta, por amigdalitis, e este é o primeiro fin de semana a expensas do que pase mañá, pero bueno, van a estar todos ao 100%. Bueno, segundo partido sancionado, segundo partido de la grada, como se vive esa situación? Bueno, pois subíndote polas paredes, porque non podes facer nada. Outro día en Laracha, pois a grada estaba máis ou menos cerca do campo, e sempre, pois, estás un poquinho máis cerca dos xogadores, pero este fin de semana sí que o estar na grada de San Lázaro, que está máis alonxado, pois, menos incidencia podemos ter. Está claro que o partido está traballado entre semana, as posibles incidencias ou escenarios que se den no partido os traballamos e temos todo ben claro para que a xente que este no banquillo, neste caso Rodri, Alex e Casti, pois que sepan o que hai que facer, aparte de que estaremos en contacto, claro. Bueno, llega Villalbes, empieza este particular Tourmalet. Hombre, si te pregunto, me imagino que lo ideal sería ganar todo, pero si una vez que acabe estos equipos fuertes que llegan, si seguís por delante en la clasificación, ¿cómo eso te darías por satisfecho? ¿Sería un poco el objetivo? A ver, antes de nada hai que darse conta da situación idílica que estamos vivindo. Levamos desde o partido do Barco na casa, se non me lembro mal, creo que foi por alá por finais de outubro, sin coñecer a derrota. As 7 últimas jornadas gañando, é dicir, 21 de 21. Unha situación que ningún equipo foi capaz de facer, e temos este fin de semana un partido moi complicado contra un rival supuestamente directo. Digo supuestamente porque a clasificación así o di, eles son os que cortan o play-off de cuartos, insisto neso de supuestamente porque despois, o que dicimos sempre, todos os equipos son da categoría e todos son rivais directos. O que está claro é que a clasificación no día de hoxe di que o Villalbés un equipo co que, bueno, para nós este partido non é unha final, pero sí que pode deixar encamiñado un traballo con moitas jornadas por diante. Me preguntas se firmo o rematar este Tourmalet e seguir por diante deles. Eu a verdade é que continuo e creo que é o que temos que facer, pensando na semana, no día a día, no partido. Neste caso toca falar do Villalbés. Nós o que queremos é conseguir os 3 puntos contra eles, facer, si cabe, pois a diferencia de puntos ainda máis grande, e a partir de aí pensar no seguinte rival. Non che podo falar de aquí a mes e medio, que é o que vai madurar o pasar por todos estes rivais, porque hai que pensar no próximo, e o próximo é o Villalbés. Neste deporte non existe o medio-largo plazo, só o corto plazo. Bueno, falabas de que son 7 xornadas seguidas gañando, sempre se di que canto máis gañas, menos falta para volver a perder. Como se xestiona eso? Non sei se hai tensión, se hai nerviosismo que pode chegar a unha derrota, como se vive? Con normalidade. O que está claro, bueno, o que acabas de dicir, nós traballamos para que esa primeira derrota non chegue, ou chegue o máis lonxe posible, pero o que temos que ter claro é o que facemos día a día, semana a semana, dentro do vestiario, os xogadores e o corpo técnico, é de disfrutar o camiño, é de disfrutar esta situación que estamos a ter, que sabemos que é algo que, bueno, que dende fora o mellor non se lle dá demasiada importancia, ou parece que non se lle dá demasiada importancia, pero os números están aí para ver, e a verdade é que é algo moi difícil. Unha vez máis, como dixen nos últimos partidos, o rematar en rodas de prensa,
Non cabe máis que felicitar o grupo, a todo o corpo técnico polo traballo que están a facer e intentar que a racha dure. Nos vamos a intentar que este fin de semana, se che digo, contra un rival de categoría, contra un rival que ten uns xogadores sobre todo de medio campo para diante que xogarían en calquer outro equipo da categoría, que teñen gol, que teñen velocidade e que ademais é un equipo que xa na primeira volta pois non lo puso moi complicado lá e de feito foi o único partido que perdemos fora da casa. Esperas un partido moi distinto a ese da primeira volta? Non espero moi distinto porque o Vilalbés, o seu modelo de xogo, a súa forma de xogar é un equipo moi solidario, é un equipo que sobre todo a súa fortaleza é o nivel defensivo e a partir de aí pois xera as ocasións en canto recupera a pelota. Creo que os equipos que estamos aí arriba pouco cambiamos o noso guión, sí que temos variantes, pero ao final os xogadores e o corpo técnico, o entrenador neste caso, ten unhas líneas que todo o mundo sigue, que están ben marcadas e penso que ese é o equipo que nos vamos a topar. Dirías que o ves o equipo Vilalbés como dos chamados a salir arriba? Na clasificación así o di, pero ademais desde antes de comenzar a tempada, cando preguntades quenes son os posibles equipos que van a estar arriba, eu sempre tive claro. O ano pasado fixo unha temporada fantástica, estuvo durante moitas jornadas entre os 4 primeiros, ao final quedouse a un punto de non xogar o playoff, e non é este o primeiro ano, sino que xa o ano anterior falábamos desa línea continuista, que era un pouco o reflexo que nos queríamos ter aquí e que nos adoptamos. Continúa o mismo adestrador, a mesma plantilla, xa hai 2 anos quedaron moi pretiño de xogar playoff, este ano é a continuación, polo tanto sigue sendo un rival a ter moi en conta e un rival con moito potencial. Hasta este fin de semana, digamos que hai unha doble oferta, está por un lado aquí en Santiago de Compostela, por outro lado Obradoiro, e que lle dirías a ese aficionado que poida estar indeciso entre ir un lado ou outro porque viña... A verdade é que é complicado porque os dous nos estamos xogando moito, o Obradoiro neste caso pois permanecer na primeira división, na ACB, e nos pois acadar ao final de ano o tan desexado premio de poder xogar un playoff, non? Ao final o único que queda é pois dicirle ao aficionado que este en dúbidas que se ven a San Lázaro pois vai haber un partido moi atractivo con 2 rivais, neste caso o primeiro e o cuarto clasificado, que sempre chama a atención e que é un dos partidos destacados da xornada e que esperemos que cantos máis sexamos aquí, cantos máis nos axuden, nos animen e que os xogadores noten o calor da xente, pois que o vento sople máis ao noso favor. Ben, moi ben.